Elon Musk leva o internet a Boiro, aínda que o magnate estadounidense non se personou na vila, un veciño empregou a súa famosa tecnoloxía Starlink para solucionar os problemas de conexión á rede que sufrían dende hai anos. A cobertura móvil e a conexión á rede levan anos sendo unha necesidade en calquera fogar. Moitas persoas seguen vivindo sen acceso a internet en lugares afastados da civilización. Por iso, sorprende cando a cobertura non chega a unha casa a menos dun quilómetro dunha vila como Boiro. Esta vivenda da parroquia boirense de Bermo non dispoñía de conexión a internet nin de cobertura móvil, malia estar situada próxima a Boiro. Aquí o que pasa, pois que é un buraco negro. Non hai nin cobertura de móvil, nin cobertura de internet, nin fibra. O sea, non chegou o cable da fibra, pararon a uns centos de metros daqui, non nos daban tampouco unha solución, pois en pleno 2025 estar así de desconectados a escasos 500 metros do centro de Boiro, pois era cando menos sorprendente, non? Nela viven os pais de Israel, que canso de non poder darlle sequera unha chamada, recorreu á tecnoloxía de Elon Musk. Os satélites Starlink orbitan alrededor da Terra para dar cobertura a todo o globo e agora este fogar de Boiro está conectado á rede satelital. Foi cando se me ocurreu pois meter a antena do Starlink, que son os famosos satélites que puxeron en órbitas para dar internet a aquelas zonas onde non chegaba. E así foi pedilo, nunha semana xa estaba aquí, instaleino en menos de 5 minutos, xa a aplicación xa che di como tens que orientalo, onde tens que posicionalo, e enchufar e listo. Xa se conectou ao momento, e pasamos pois de 6 megas, que é, 6 megas no mellor dos casos, no mellor dos días. Pasamos de non ter cobertura a ter unha velocidade pois, de ao mellor de 400 megas. Esta non foi a primeira alternativa valorada pola familia. En primeiro lugar, decidiron acoder ás marcas de telefonía e ao concello, recibindo en todo momento respostas confusas. Unha das alternativas que se lles ofreceu foi mesmo pagar do seu peto o cableado da fibra, o que suporía un montante aproximado de 6.000 euros, segundo os cálculos de Israel. Si, fomos a todos lados, fomos ao concello, fomos ás marcas principales, non? Sempre nos daban largas, non? Si, en diciembre empezaremos a cablear, para o ano, tal. Cansámonos e nada, decidín coller o toro polos cornos. E puxino eu. Ofreceronnos incluso unha alternativa que era pagar unha cuota cómoda de 60 ou 70 euros ao mes, máis IVA, durante non sei cantos anos, a cambio de pasarnos o cable da fibra hasta esta casa. Cando botei contas, pois, non sei se eran 6 ou 7.000 euros. Ao mellor equivocome, pero andaba por aí. Non era unha cousa, que se pode permitir calquera, non? Farto das solucións que se lle propoñían, Israel falou con seus pais sobre a posibilidade de instalar unha antena de Starlink no inmoble. Os prezos, descoñecidos para moitos, son duns 50 euros ao mes para conectarse á rede. A compra de antena supuxo un gran desembolso de cartos, case 400 euros, pero Israel asegura que os volvería a gastar. Non é unha posibilidade tampouco barata, porque hai que desembolsar, pois, xa só o aparato son casi 400 euros, pero despois as cuotas son de 49 ao mes, como a calquera outra compañía. Pero, pasas de estar incomunicado, porque hoxe en día faiche falta para todo, unha simple chamada, teletraballo, que se mandar un email, que se recibir calquer cousa. Entonces, agora, pois están con internet na casa. No que che van a cobrar, pois é na antena, que vale, pois, agora baixaron un pouco o precio, o primeiro eran máis de 400, agora xa está 370, 390, dependendo do que collas. Unha antena autosuficiente que só precisa conexión á rede eléctrica e que se vale por sí mesma. A instalación faise seguindo os pasos a través da aplicación móvil e conta con tecnoloxía novidosa. É a primeira que se instala en Bermo e non sabemos se será a última, pero o certo é que a tecnoloxía Starlink chegou para quedar.